Vacacións de verán, por fin. Así como moitos contan os días para que chegue este momento, para os pais e nais dos cativos, conciliar é un verdadeiro crebacabezas. Bueno, es complicadísimo, claro. Unha das figuras clave para evitar dores de cabeza son os avós. Ata o 85% se fai cargo dos seus netos nalgún momento. A maioría teñen claro que Se non fora polos avós estaba complicado. Es una gran ayuda de los abuelos porque, a ver, los podemos dejar con ellos, ellos disfrutan con los abuelos. Si, moitos ven nesta conciliación unha forma de que os avós pasen tempo cos seus netos, fortalezan o vínculo e lle pasen as horas voando. Durante los veranos estar con los abuelos, yo creo que eso está enriquecedor para los niños y para los abuelos. No me causa problema quedarme con mis nietos, ninguno. Pero non todos os avós e pais pensan así. Algúns cren que se abusa un pouco da confianza e ganas de axudar dos seus familiares. A los niños crían los abuelos y no es bueno. Tienen que ser los padres. Los que educan son los padres, no los abuelos. Algunhas veces entre eles o din, que están desexando vacacións tamén. Yo creo que los niños tienen que estar con niños. Con todo, non hai dúbidas de que os coidados recaen maiormente nos avós. Tanto é así que un xulgado de Santander vén de recoñecer o dereito dunha avoa a modificar a súa xornada laboral para poder coidar da súa neta de 2 anos. Abrirá esta medida a porta a un novo modelo de conciliación familiar? Pois, por exemplo, nesa familia de Muros coa que te atopas, Belén, como levan a conciliación? Como se organizan no verán? Que tal, Rocío? Pois mira, xa ves, aí os estás vendo agora mesmo na pantalla. Aquí a conciliación pois lévase como moitos fogares galegos. A avoa na casa cuidando dos meniños, porque os meniños non teñen colexio, os pais traballan, entón que facemos cos nenos? Pois para a casa dos avós, como por exemplo aquí en Muros, na casa de Cali. Cali, que tal? Bo día. É o que toca, non? Os pais dos nenos traballan, as túas tres fillas traballan, as súas parellas tamén. Entón os nenos veñen á casa da avoa. Si, e a avoa encantada. A avoa nada máis que fai ser momentiños para estar cos nenos. Quixera estar máis, pero traballo. Eu estou en Coruña, estou traballando e traballo o viernes, o sábado e o lunes. Entonces pola semana, cando podo, pois baixo para estar con eles. De Coruña ata aquí sobre unha hora e media, máis ou menos, aínda é bastante traxecto, pero polos netos faise o que teña que facerse. Home, para eu, para o meu ben. E a verdade é que lle fai falta, porque traballan e entonces hai que axudarlle dentro do que se pode. En este caso, os outros avós tamén reparten e tamén están con eles cando eu non podo ou cando os pais non poden tamén están eles tamén. Claro, neste tes caso. tres fillas, todos teñen nenos, que edades teñen máis ou menos? Cóntame como se chaman. Aquí solo temos a tres deles. Nerea ten 3, sí. Lucas ten 12, e Leire ten 6. E como se levan entre eles? Bueno, teñen de todo, pero bueno, bastante ben. Conviven moito xuntos, entonces por eso teñen máis roces, pero ben. E no verán teño eu entendido que lle encanta estar aquí contigo en Muros por moitas cousas, pero unha delas é porque van á praia. Claro, eso encántalle. Aparte, Lucas ten campamento tamén, ten amigos aquí, entonces el xa hai moito tempo que ten aquí, que ven moito a Muros. Ok, veña pois nada, compañeiros, despedímonos desde aquí desde Muros, voume quedar pintando un pouco coas nenas, se vos parece ben. Sí, Cali? Vale, veña, vamos pintamos aquí. as A ver dúas. que están facendo por aquí. A ver que están facendo. Buenas vacacións, esa época, grazas Belén, onde hai pois moito roce nas familias, porque de súpeto hai que convivir todos xuntos, é unha época que pode ser susceptible tamén para conflictos familiares. Temos xa do outro lado un psicólogo, a Javier del Olmo. Que tal, Javier? Moi bos días. Bueno, como pode afectar, para empezar, os cativos, non, perder un pouco a rutina, non, dos estudios e dos horarios e da rutina, en definitiva? Claro, nosotros siempre recomendamos de que las vacaciones es un momento para descansar, es un momento donde también es importante darle ese descanso a nuestro cerebro. Ya incluso este año la Asociación Americana de Pediatría indicó, ¿no?, que favorece mucho la plasticidad neural, que nos ayuda sobre todo a tener mejor autorregulación y sobre todo a disminuir el estrés y la ansiedad y la fatiga escolar, que sin ese descanso, ¿no?, académico tan importante, pues después se hace mucho más complejo iniciar el curso que viene. Entonces, lo que nos encontramos es que los niños necesitan este periodo, pero que esa estructura a la que están acostumbrados tampoco puede cambiar radicalmente muchas veces, porque si no hay un desajuste muchas veces que es difícil de gestionar por las familias. Esta dependencia cada vez maior dos avós, non? Pois obrigada un pouco polos traballos, que tal pode resultar pros cativos e pros avós? Yo, como decía un abuelo en la entrevista que estabais haciendo, creo que al final digamos, ese intercambio generacional de conocimientos y de experiencias creo que es muy positivo. Pero que también hay que tener en cuenta que los abuelos no todos tienen la misma situación, tanto personal como física, y que también que hay que ajustar las expectativas que tienen los padres a ese cuidado, ¿no? Creo que hay un sentimiento de culpa que muchas veces aparece en algunos abuelos que vemos, ¿no? Sobre todo cuando las exigencias y las expectativas que tienen los padres son muy grandes en el cuidado de los niños, y hay que tener cuidado de manejar eso también. Además, bueno, creo que también es fundamental anticiparnos a esas vacaciones creando, pues, y pactando con los abuelos unas normas, un funcionamiento, una serie de actividades preventivas y sobre todo tener en cuenta de que siempre la mejor opción es combinarlo con otro tipo de actividades, ya sea campamentos, donde esas jornadas de cuidado de los abuelos no son tan largas, ¿no? U otras actividades que puedan hacer y que los abuelos, pues, tengan también esos periodos de descanso tan necesarios. Javier, moitísimas grazas por atender a chamada ao termómetro e darnos todas estas claves. Vale, pues nada, un saludo.